Todos os compromisos, insisto, están en execución, coas distintas momentos de execución. Hai avances en todos eles. O investimento que temos en Pontevedra é o maior investimento que eu recordo, polo menos na última década, da Xunta de Galicia. Temos 200 millóns de euros comprometidos na cidade de Pontevedra. Sin dúbida, a parte máis importante son os 140 millóns do hospital, pero 200 millóns de euros dá para facer cousas e esas cousas estamos a facer.